A Casa da Cultura de Boiro acolle unha nova xornada de Espazo Familias. Nelas afondouse no impacto das pantallas nos nenos e nas pautas a seguir para evitar adicións. A Asociación Espazo Familias, a través da Escola de Nais e Pais e coa colaboración do Concello de Boiro, desenvolve unhas xornadas formativas para as familias e todos os interesados. Nesta ocasión afondouse na adición ás pantallas que poden ter os máis novos. Daí a importancia que este ano adicáramos todas as formacións o impacto que teñen as pantallas e os móviles na saúde e na educación dos nosos fillos e en que lugar nos está deixando isto eh, ás familias, non? Aos, as pai, aos pais e ás nais. Dous dos objetivos que se perseguen coas charlas é dar ferramentas aos pais para saber actuar, e prever as adicións de entidades temperas. Recalcar, sobre todo nestas etapas, a importancia dunhas normas, uns límites, unha serie de indicacións que son superimportantes ter en conta para evitar que os nenos acaben caendo, pois, neste caso, na temática que nos compete na adición ás novas tecnologías. Iso é fundamental, unha base sólida. E hai un poquinho as indicacións e as pautas que poden seguir os pais neses momentos, recalcando, a importancia de normas e límites, como dixeron, a importancia do vínculo cos fillos, non, non xa na, na etapa adolescente, senón ao longo de toda a infancia. A Casa da Cultura de Boiro acolleu esta nova xornada, que naceu dunha posta en común dos distintos centros de ensino do municipio. Están vertebradas en torno ao impacto das TIC na poboación infanto-juvenil.